En Ortigueira xa é tradición que os cativos reciban nesa mañá do Día de Reis, no día 6, un cartucho con doces. Ese cartucho leva dentro pois uns gusanitos, uns doces e tamén unha mandarina e repártese nesa misa de 12 do día 6. O que pasa é que agora entrou a polémica, neste caso, porque resulta que o párroco non reparte os doces, ese cartucho, o día 6, repartiuno o día 27 de decembro na misa e só lle dou aos nenos que foron a escoitar misa. Di que os que non van a misa non se merecen o cartucho de doces. E falamos dunha tradición máis que centenaria e, polo tanto, hai moito rebumbio en Ortigueira, claro. 8:48, falamos xa co alcalde de Ortigueira. Valentín, moi boas tardes. Moi boas tardes a todos. A ver, alcalde, porque efectivamente falamos de que hai rebumbio, efectivamente, e creo que dentro do Concello querede ser claros, alcalde, garantindo que o día 6 vai haber cartuchos de lambetadas para todos os nenos vayan a misa ou non, non? Sí, vamos a ver, é un tema de tradición, é unha tradición que, como ben sabe todo o mundo, pois ven do século XIX. Nosotros o que vamos a garantir, e así é o sentir popular aquí na vida de Ortigueira, de que eso se reparta, como sempre se fixo en Ortigueira, pois o día 6 polos Reis Magos, non? E iso é o que se vai a facer pois no claustro do Concello de Ortigueira. Alcalde, como tomaron tanto cativos como os seus pais ou familiares que eses cartuchos este ano se repartirán o 27 de decembro e que os nenos que non foran á misa quedaran sen eles? Home, foi algo pois que, como todo o mundo pode entender, pois que causou extrañeza e como sempre sucede nestes casos, pois a xente pois especula moitísimo e demais. Eu o que lles poido decir a todos os veciños e as veciñas pois é que as tradicións son a alma dun pobo e hai que respetalas e en eso estamos e en eso vamos a estar o próximo día 6, non? As cousas pois que fai o señor cura de Ortigueira, pois oye, son dentro da parroquia e ele é o que ali pois fai o que ten que facer e o que debe facer. El pensou que isto era unha medida pois que tiña que facer e nos pensamos pois que o cartucho, como non pode ser de outra maneira, pois se dará e será dado pois no que sería pois o claustro do Concello de Ortigueira e polos Reis Magos, como se fixo sempre, non? Alcalde, habrá moita xente que está nas súas casas pensando, pero o párroco é novo en Ortigueira, chegou hai pouco e por iso pasa agora este ano por primeira vez, xa un párroco do antigo e decide tomar agora esta decisión. Que pasou exactamente? Claro, me imagino pois que el terá as súas, vamos a decir, que as súas razóns para tomar esta decisión. Eu aí non vou entrar. Pero non é novo, non, alcalde? Non, leva moito tempo aquí en Ortigueira, é coñecedor tamén desta tradición. Eu me imagino que as súas razóns non son de este tipo de índole, senón que son máis que teñen que ver, según leín, pois o tema de que pois a xente pois está deixando de ir á misa, os nenos pois, bueno, pois polo que sea, non van á misa e bueno, el tomaría esta decisión sopesada e claro, e non hai nada máis que decir, cada un toma as decisións e acepta que son así porque ele é o que ten ali o mando neste sentido. E nós, pois como non pode ser de outra maneira, pois tomamos as decisións que ten que ver co tema cultural e coas tradicións dun pobo, non? Que ao final é o que somos a alma e estas cuestións pois nos dotan de carácter, nos dotan de idiosincrasia e ao final Ortigueira pois é Ortigueira gracias a todas estas cuestións, non? O alcalde quere fomentar que os cativos vayan á misa, pero hai cativos que se quedaron sen cartucho, así que, Valentín Calvín, aquí queda dito que eses cartuchos se van a dar o día 6, se non é na igrexa, pois daránse na Casa do Concello. Así que, alcalde de Ortigueira, moitísimas grazas por atendernos hoxe na Hora Galega. Moitísimas gracias a todos vos e moi feliz ano a todos os galegos e as galegas desde Ortigueira neste tempo de paz e de armonía. Gracias, alcalde. Sí, señor. Un alcalde que falou alto e claro e ademais moi diplomático, teño que dicilo.